Gotta stop, gotta playing this game. Que tal? Moi boa, son Anxo Rial, estou aquí en Río Lagares a ver se pesco algo. Veño a unha escolma a seleccionar unhos discos e, bueno, vou a falar un pouco de min. Traballei na radio unha morea de anos, agora actualmente dedícome a escribir e a fotografía e tamén teño un programa, un podcast dedicado ao vinilo, que é unha das miñas pasións, para non desentenderme do mundo da música. Hola, Anxo, dinos o nome da páxina, porque na súa páxina podes ver as fotos que fai nas súas viaxes e tamén podes escoitar os seus programas de radio de música oscura. A páxina chamase anxorrial. anxorrial.com. Aí podes atopar todo o que necesites en canto a viaxes, en canto a música. No, en canto a música que veñan a Río Lagares. Aí para escoitar, pero logo se queren ter o disco pero teño que vir aquí tamén para... Certo. Para pescar algo. Certo, porque algunhas cousas das que salen no programa están aquí. Vamos a saco. Empezamos con algo moi tranquilito. Sí, bueno, era unha selección que mirara para máis ou menos a mitade da escolma, pero xa que estamos por aquí, pois... Xa empezamos por aí. The Cult, unha das bandas británicas que me rompeu a cabeza cando sacou este disco. A época previa, así máis punk, xa non te interesaba tanto. A primeira parte non me chamaba moito a atención, pero con este tema recordo que me encantou. Se lanzaron ao metal de cabeza. Se lanzaron ao metal, é un dos meus grupos, unha das miñas... Metal un poquito oscuro, non un pouco gótico. A mí me gusta. Sí, faceta que me quero decir, é como unha especie de metal con un punto de Church ou de Cure ou algo así, ¿no? Sí, me gusta ese tipo de grupos. E tamén te gusta la Randy. Randy Crawford, unha das voces maravillosas de Norteamérica, apadriñada polos Crusaders, a fantástica voz daquela boísima canción que tiñan os Crusaders, que se fixeron famosísimos. A que non sabes cale? Sí, bueno, que agora estaba coa de Chicago, porque ela tamén cantou con Chicago aquela canción de Georgie Porgy. Sí. Entonces a los Crusaders ahora non sei cale. Bueno, sí, Nights es... Sí, algo de Nights. Bueno, decímolo ao final. Era algo de Nights. Decímolo ao final. E además este disco toca Paulinho da Costa, que tocaba en todos os discos. Paulinho da Costa, un home que a verdad que non me explico como a súa vida lle deu para tanto. Sigue vivo, que debe tocar en 2000 discos, por lo menos. Con todo o mundo. Na época de que se rulaban estes músicos de estudio, estaban basicamente tocando con todo o mundo. Todo o mundo chamaba para tocar. Ademais, se deu a coñecer con proxectos de free jazz, con Larry Coryell e con esta peña. Con todo o mundo. E logo, de repente, se tocaba... Desde Toto hasta todo o mundo. Michael Jackson. Randy Crawford de las Crawford. Fora de serie. Street Life. Que fixeron unha versión en directo con B.B. King. Bueno, prefiro a Randy Crawford. Bueno, está moi ben en calquer caso. Conseguino, a cabeza en dame rula, Bueno, está ben. ¿Para onde nos levas? Para ali. Para lá. Taca. Bueno, aquí hai un pouco de clásico, un poquinho de todo. Santana, un home moi repetido, Eu que lle collí manía, home, pero a él, non os discos me siguen gustando, pero a él lle collí un pouco... Bueno, a min a última... Fai declaracións un pouco... A última parte... Un pouco bocazas. Aí xa non me meto, ¿no? Pero, quero dicir, a última parte musical xa non me... Sí, xa non me chama moito atención. Pero os 4 ou 5 primeiros discos, eu cara van seralles... Pero este disco me trae moitos recordos de cando... Este e o Abraxas son dous discos impecables. Me trae moitos recordos de cando empecé a mercar música. Unha das miñas... Como mercar, non a robabas na radio? Iso foi despois. Vale. Unha das miñas, digamos, debilidades a hora de comprar música é que me guío moito polas portadas. Teño comprado discos polas portadas sin saber o contido, ¿no? Era prácticamente un rapaz. E este foi un dos primeiros discos que me chamou poderosamente a atención. Non estaba eu moi claro quen era Santana nin nada, pero o disco me pareceu increíble. Este é unha pura fata morgana, o sea, a caravana o Caravanserai é un disco imprescindible de Carlos Santana e a verdad que... E además a portada podría ser de un disco de Camel, que a mí me gusta. Podría ser un disco de Camel, perfectamente, sí. E, bueno, o contido, se non o tedes, recomendo vos que veñades aquí o que mercedes. Tanto este como Abraxas son dous discos impecables. Hai 5 discos que rolan ao redor da música instrumental, casi do jazz, que merece a pena telos. Escoitaches o grupo do Irmán, El Malo? El Malo, sí.
Sí, sí, sí. No es tan malo. Bueno, tiene cosillas. Tiene cositas. Home, Jeff Bueno, Lynne. o segundo disco que collín neste caso é da Electric Light Orchestra. É un disco curioso porque é o primeiro disco que Jeff Lynne toma as rendas do grupo. E non a soltou nunca máis. Xa non soltou nunca máis. Foi darlle a apartada a Roy Wood, que non coincidían moito nos tal. E ademais é un disco, é o terceiro da banda, é un disco moi curioso porque é o único disco da Elo que saliu con dúas portadas. Unha sempre ven con esta. Unha inglesa que se abre, que ten unha especie de ventaniña que se ven o careto de Jeff Lynne, e que non ten unha canción que se chamaba Showdown, que si aparece aquí, que foi un éxito, pero estaba no sello Herbert's e non lle dieron os permisos. Entón, esta é a edición americana, e si aparecía ese tema, e aparecía unha portada completamente diferente, enseñando todos aí o... A min a Elo me gusta a partir deste grupo. Me gusta cando se empezan a coger ese puntito disco, soul, sí, horterita, pero que a mí me flipa. Aquí se nota, se nota o cambio, porque Jeff Lynne tiña unha percepción un pouco máis, digamos, viteliana. Empezan a meter cousas... Armonías vocales. E os primeiros discos da Elo son un pouco ladrillo. Sí, son un poquito blues rock, así, tal. Sí, sí, sí. Me pasa o mismo con Fleetwood Mac, que a época inglesa non me gusta, e cando se empezan a facer poppy, me flipan. Sí, pues esto... E con esto me pasou igual. A partir de aquí empezaron... Para min Discovery é o disco da Elo. Sí, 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 exactamente. Este rollo de Last Train to London e tal, a mí non me acaba de... Bueno, a mí personalmente, pero sí, tiene su rollo. Pero quero decir que os primeiros traballos deste grupo non teñen nada que ver cos últimos, son unha cousa, os primeiros discos son unha cousa clásica, tocada a macheta, e aquí empezan a partir deste disco, empezan a depurar, a facer cousiñas curiosas. Topper Headon. Cuidado. Cuidadito que este disco non o coñece moita xente. Nin a él, Nin a él. Coñecen a banda na que estaba, pero a él non. The Clash, aí estaba a batería de The Clash, con un disco, foi o primeiro e o único, eu non creo que só ten este. Non lle coñece ningún máis. E é un disco, a mí me parece fantástico. Unha maravilla de disco este Waking Up, que me alegra que este aquí en Río Lagares. Para poder levalo. No, teño por duplicado, ademais. Pues mira, pues ya puestos, lévate triplicado. Bueno, unha das miñas bandas de referencia. Frankie Goes to Hollywood. Isto foi un escándalo cando saiu este en Río. Pero por que a xente se escandaliza por nada? Sí, o sea... A ver, una banda de 15 maricas facendo electropop, me parece maravilloso. Que hai para escandalizarse? Nada. E aparte producido por Trevor Horn. Que unha das por quen elexín este disco é precisamente por Trevor Horn. Me parece unha Que mal cae a todo o mundo Trevor Horn e que bo produtor. A mí me cae fantástico ese home. Bueno, a xente, sobre todo na xente que traballa na industria, ten moita manía. Porque é moi ditador e moi diva. Non sei. Pero, e aparte, sobre todo, a mí o que me flipa de Trevor Horn é que a todo sitio onde vaya a producir se leva con él a Ann Dudley para facer os arreglos de corda. Ann Dudley a de Art of Noise, con que se ven a rodar. Sí. E Ann Dudley incluso fixo os arreglos dun disco de Mecano, que es Mecano, pero de repente dese disco hai arreglos. O sea, Ann Dudley a mí me parece espectacular, me parece unha dos mellores músicos máis infravalorados que hai. E Trevor Horn a leva sempre con él. Pois a min é un tipo que me parece increíble o que fai, tanto en Frankie Goes to Hollywood, Art of Noise, o disco de Seal. De Seal, estuvo cantando en Yes, impresionante. Bueno, este é unha referencia, o disco é fantástico, e non solamente... E o álbum é... Claro, non solamente o Relax, sino o disco inteiro é unha auténtica maravilla. Two Tribes é un escándalo, Welcome to the Pleasure Dome é maravilloso. Maravilloso. É un disco doble, o único disco que saca un grupo. Primeiro disco doble, o sea, todo era super pretencioso. É moi descoñecido. É un disco moi descoñecido. Todo no proxecto era super pretencioso e de repente é que non hai unha canción mala. Nada. Incluso a versión que teñen de Do You Know the Way to San José de Burbacarak é espectacular. Teñen unha versión tamén do tema de Born to Run de Bruce Springsteen, que unha vez na radio dicen que me parecía mellor que o de Bruce Springsteen e me chamaron Anatema. Dice un aire, tía, Bruce Springsteen ahora. Teño, sí.
Pode ser. Non me dará conta É deso. que son eu. Anso Springsteen. Pa onde nos levas? Aquí querías facer unha parada. Sí, quero facer unha parada noutro clásico, neste caso do grupo Queen, que habrá xente que lle guste, que lle canse. Te das Queen? Te das Queen. Pero este é un disco especial. Vas a explicarnos por qué. No, eu xa expliquei moitas veces. No, pero... Lémbrate, eu te comín a orella dicíndote: Anso, ti co equipazo que tes en casa e co ouvido que tes, cando escoites un Half Speedmaster, te van facer as orellas chiribitas e ti tal. Leváchelo e ao cuarto de hora de levarse o disco para casa me chamou por teléfono para decirme: tío, isto es espectacular. Sí, a verdade é que se non coñecedes este sistema de grabación, de recuperación... Esta tontería que pon aquí en Pecarrechiño, Half Speedmaster, o sea, pasa desapercibido. Eu levo xa varios meses, ao sabedes, son un pesado con isto. Pero é que de verdad, é que te estopan as orellas, dices, pero como... Discos que xa escoitaches 50.000 veces, porque o Queen só tiño super escoitado, porque a mí hai 4 discos ou 5 de Queen que me parecen... The Game menos, pero a min Jazz me parece un discazo. Obviamente A Noite na Ópera e Un día nas carreras me parecen discazos impresionantes, e xa os tiño moi escoitados, moi queimados, e cando os escoitei en Half Speedmaster dixen: pero en serio? Sí. En serio? Sí, merece a pena prestarlle atención a esta recuperación en realidad das grabacións orixinais e non defrauda para nada. No, e ademais é que non é un reprint, é realmente coller os masters orixinales, pasalos a mitad de velocidade e queda unha definición de sonido que escoitas as capas de voz. O sea, es que... Recomendo total. Para que sabes que non son solo eu o que está en plan maniático con o Half Speedmaster. Encantado tamén, sí, teño que coñecelo. Benvido ao clube. O único problema que teñen é que se esgotan moi rápido. Se esgotan rapidísimo porque só fan a mellor 1000 copias de cada un. Entonces, quero ir á parte de Jazz, que te parece? A mí me parece... O Jazz sempre me parece ben. Bueno, pues entre todas as cousas de Jazz que tedes aquí... Hombre, por favor, el Michael Franks. Ay, mi Michael Franks, que lo quiero yo. Michael Franks. Pues mira, este disco é un disco me sorprende que moi oyeras descoñecido. Sí, pero me sorprende que oyeras este e non un dos miticazos. Sí, porque me parece un disco moi curioso este. Foi o primeiro de Michael Franks e originalmente se chamaba de outra maneira, se chamaba Nacendo na luna de Virgo e despois se cambiou o nome. É un disco completamente diferente do que fai Michael Franks. Aquí tiña algunhas melodías... Empezaba a sentar o seu estilo. O que pasa é que logo colleu unha línea e toda a súa carreira é homoxénea, compacta. Aquí non o tiña claro, non? Sí. E de feito, o tema que lle daba título central ao vinilo, ten un solo de guitarra do mellorciño que podes escoitar. A mí este primeiro disco me lembra un pelín controlando as distancias a All Stewart. Sí. Ainda que despois tirou máis a vena Ben Sidran de jazz adulto e tal, pero este primeiro sí que ten un punto así All Stewart, Cat Stevens, primeira época. Sí, incluso Ian Matthews tamén, me recorda algunha ocasión. Sí. Outro descoñecido, Ian Matthews. Pues podríamos falar e falar. Bueno, pues un discazo. Como somos a peña da radio, nos enredamos enseguida. Agora dous discos de jazz que me parecen maravilloso. Unha das mellores portadas da puta historia, o sea, porque a mí esta portada me parece visualmente un orgasmo, o sea, enséñala, por favor, o sea... Herbie Hancock non... Pero que portada? Non fai nada malo. O sea, nunca, pero que ademais a portada, a capa do disco é exquisita, que non se me ocurre nada, que non sei nin como definila, é maravillosa. Pues me parece increíble, este disco me encanta, é un... Aparte de conseguir controlar a Jaco Pastorius, que era un pataliebre de cuidado. Sí. Bueno, Mr. Hanks... E Bill Summers, que non é nada coñecido, pero tiña un tema Let's Go to the Bank, que era disco funk, un máximo que pinchei ata cansarme. Ten unha serie de xente moi interesante traballando aquí con él e o tema Just Around the Corner é do millorciño que podes... É épico, mítico, icónico. En calquera caso, Herbie Hancock é parecido a Pat Metheny. Podeche facer un disco... Pero Pat Metheny se repite un poquito máis. Herbie Hancock é que cambia de cada disco. Sí, pero na súa faceta pode facerche un disco de jazz clásico, é un disco de jazz contemporáneo e o fai vento. Pero es que el Herbie é maravilloso. Herbie Hancock é dos músicos máis... Eu creo que o veneraría, lle poñería un altar. E o último da Colma... nuestro Billy Coban. Billy Coban, un músico que me gusta tamén moito. Este é outro dos discos que comprei pola portada. Pero que este disco é rarito, para ser de Billy Coban, é un disco rarito
E rarito el propio disco, o sea, Sí, aparte de ser porque raro de conseguir, é raro de escoitar. estaba con unha formación que se chamaban Glass Menagerie, e facían, bueno, pois tiñan unha reunión moi concreta para facer discos que casi rozaban o rock. Ten unha... E da música contemporánea, porque ten un hai aire, de Stockhausen e de cousas así. ten un aire que pode ser, pois non sei, algún disco de Gary Moore, daqueles primeiros que tiña... Tan blues, sí. No, tan rock, tan heavy, ¿no? A verdad que a mí me gusta moito, é unha maravilla de disco. Descubrino despois de compralo pola portada, de mercalo pola portada, porque se ben coñecía algo de Billy Cobham, o que atopei aquí non tiña nada que ver co que estaba... No, este disco completamente distinto de toda a súa carreira. E moi difícil de encontrar este disco. Sí, se non venes a Río Lagares, a ver onde vas a topar. Eu que normalmente recorro feiras de discos... Sí, que vicio tes coas feiras de discos de toda Europa, de verdad. E viaxo nas cubetas e tal, este disco... Sí, pero ao final tes que vir aquí. Está todo ben. Onde topaches os Beloved? Aquí. Ves, es que ao final, nada, Río Lagares na Rúa Falperra 16. Sabes. Anxo, un placer terte aquí sempre. Gracias, e a seguir ca música. E pipeade nos programas de Anxo na súa página anxorreal.com, porque xa te digo, hai imaxes de fotografía, un pouco National Geographic, de viaxes e tal, pero tamén ten ese segmento onde hai uns programas de unha horita de radio clásica, de radio... Unha hora. Que agora unha hora é un abismo. Bueno, pero é unha hora de radio en formato puro, porque somos xente de radio. Crecimos coa radio, fixemos radio. Evidentemente. E agora estamos un pouco irradiados. Apertas e ata pronto, chao. Stop, gotta playing this game.